Teño. Isto é o que ten que atopar. Non llo podo dicir. Mataríanme. No! Foi unha malla que cedeu. Atención, contramestre Alan, o capitán quere o verde contado. Contramestre! O capitán e o rapaz atacaronme e creo que mandaron unha mensaxe por radio. Ei, que están a facer? Por suposto, esas latas envíamas ao bar Ben Salad. É o principal comerciante de Bagar. É rico, moi rico. Por outra banda, hoxe apreciase un certo aumento da actuación dos carteiristas na cidade. Ao parecer, os carteiristas non actúan nun barrio concreto, o que non facilita o labor da policía. Son individuos moi áxiles e a meirande parte das víctimas non se decatan do roubo ata despois de perpetrado, o que fai máis difícil localizar os delincuentes e saber a que horas operan. Para poñer fin a estes delitos, a policía encargoulles a dous dos seus mellores axentes a resolución do caso, os detectives Hernández e Fernández. Canto quere por ese barco? E a quen llo vendeu? Chámome Bernabé. Quero falar con vostede. Hola, Alfonso. Sí, imos aos mares do sur, con Tintín. Imos polo tesouro de Rácano Vermello. Xa che contarei despois o resto. Corten! Corten xa! É vostede un imbécil! Pola súa culpa imos ter que volver filmar toda a escena, idiota! Ese individuo estragou no la toma. Vostede, por que non leva o uniforme? Declarouse a guerra. Non o sabe. Un dos nosos xeques foi cobardemente agredido por dous estranxeiros con bigote. Veña, en que lles podo servir? Que comportamento tan curioso. Pódese dicir que tivo vostede sorte. Precisamente hoxe celebro unha pequena reunión e un dos meus convidados é médico. É doutor Fini. Maldición, fallei. Desfaite del. Eu encárgome do rapaz. Ese babeco non deixa de me perseguir. Téñome que desfacer del. Agarda, xa verás. Ven, achégate, iso é. Así. Esta vez non penso fallar. Non sabemos nada. Atopamos o avión así esta mañá. Pensamos que se lanzaron en paracaídas. É o número 2, alguén caeu na trampa. Oia, é o hospital psiquiátrico. Bos días, son o doutor Miller. Voulles enviar un mozo. É un individuo moi perigoso. Sí, o de sempre. Parece moi lúcido, pero... É unha longa historia. Pasaba por diante da súa casa cando crack o parabrisas e todos os cristais do meu coche estalaron. E dixen Serafín, porque me chamo Serafín, Serafín Latón, de Seguros Mondas. Dixen, Serafín, vai ser mellor que te refuxes da treboada. E como a súa casa parecía tan acolledora, aquí me ten. Boris, está seguro de que ese trebello vai funcionar? Tanto gusto, señor Tintín. O meu nome é Chronic e este é o señor Himersek. Estamos encargados da súa seguridade durante a súa estancia en Borduria. Reservamos 10 cuartos no Hotel Snor. Poden nos acompañar, por favor. Nun cuarto de hora estaremos no hotel. Os seus documentos parecen en orde. Xa coñecen o regulamento. Todos os documentos teñen que ser verificados. Señor presidente, señores, se decidimos arriscarnos a financiar a expedición do PRI é porque o éxito está garantido. Tomando posesión dese aerólito e do seu metal descoñecido, asegurámonos unha fortuna colosal. Créanme, o Aurora non ten ningunha posibilidade. Mirade! Volven! As válvulas están pechadas, capitán. Atención, Ramona, aquí cruceiro Os Ángeles. Imos na vosa axuda. Mensaxe recibida, Ramona. Faremos lo que sexa necesario. Aguantade.